Hola, ¿qué tal? Benvidas e benvidos ao Museo de Pontevedra nesta tarde de agosto. Permitídeme que comece a miña intervención cunha reflexión allea sobre o acto creativo. Hai un misterio na creación que non é imposible desvelar. É a causa que nos atrae, aquilo que queremos aclarar. Pero neste movimento, mesmo a néboa se despraza, móvese unha vez máis. Crear implica perder, sair de onde estamos, deixar o que somos. Crer na arte é, en definitiva, crer na perda, naquilo que se nos fuga, escapa e corre máis aló das nosas posibilidades. Crear é crer nos imposibles e, a pesar diso, perseguilos. Como moitas e moitos de vós, xa adivinaríades, o autor desta lúcida reflexión é Juan Carlos Meana. Se algo sobresae na súa figura é a brillantez coa que a compatibilizou a práctica artística coa investigación teórica, o pensamento e a transmisión do coñecemento. Esta dobre condición é a que hoxe celebramos nesta nova exposición, unha merecida homenaxe a un vasco de nacemento e galego de adopción que deixou unha pegada imborrable nesta cidade de Pontevedra, nesta cidade das artes, onde desenvolveu a súa vida e a súa carreira profesional. Juan Carlos Meana foi profesor de pintura na Facultade de Belas Artes de Pontevedra, da que tamén foi decano entre 2010 e 2015. Desde esa posición contribuíu á formación de varias xeracións de artistas ao tempo que expoñía en artigos e monografías as súas reflexións sobre a práctica artística contemporánea. Meana cuestionou constantemente o sentido da obra de arte e fixo tamén desde a propia praxe. Desde a súa primeira exposición individual en 1986, non deixou de crear valéndose de múltiples linguaxes: a pintura, a escultura, as instalacións, o vídeo, a fotografía, o debuxo. Dese traballo reunimos unha importante mostra no museo. Son arredor de 30 pezas das tres últimas décadas que nos permiten facer un percorrido pola súa investigación creativa, na que os obxectos cotiás serven de punto de partida para indagar sobre a propia condición humana. Espellos, pastillas de sabón, ladrillos ou escuadras metálicas son parte do ensoval sobre o que Meana edifica a súa proposta, que nos anima a descubrir sentidos ocultos no espazo entre as cousas. O seu pasamento en xaneiro deste ano, con só 59 anos, foi unha noticia moi triste. A dor da perda só podemos contrapoñer a forza da súa creación, que permanecerá para sempre con nós. Grazas ao comisario Alberto Ruiz de Samaniego por construir o relato desta exposición retrospectiva, a todo o equipo da área de exposicións do museo por facela posible, e a Xosé Manuel Bosán, decano da Facultade de Belas Artes, e todo o equipo dese centro por colaborar con nós na exposición que pretende ser, e sen dúbida é, unha homenaxe merecida a Juan Carlos Meana. Tamén agradecer a presenza dos seus fillos con nós. Ao igual que no inicio da miña intervención, gustaríame rematar cunhas palabras do propio Meana: que a arte é unha forma de coñecemento non me ofrece dúbidas. En ese formar un coñecemento, constrúese un saber. Trátase dun saber amplo que comprendería un saber ver, un saber facer e un saber pensar. Ese coñecemento é o que desde hoxe e ao 29 de outubro compartimos con nós. Esperamos que disfrutedes coa exposición tanto como nos disfrutamos montándoa. Moitas grazas. Boas tardes a todas e a todos. Estaba pensando, cando viña de camiño, que contarlles a vostedes. E eu a Juan Carlos Meana o coñezo cando estamos no doutoramento en Belas Artes en Bilbao. E Juan Carlos, somos da mesma idade, nacimos o mesmo ano, no ano 64, e foi cando o coñecín. Juan Carlos era unha persoa moi cabal, moi seria, e era unha persoa xa daquela que era a mesma que despois chega a decano e dirixe despois tamén o doutoramento na facultade. Unha persoa xa moi nova,
que era profundamente seria, muy cabal en todos os seus xeitos de falar e expresarse. Ben, de aí pasamos a retomar o contacto na facultade e lembro perfectamente, por exemplo, algunha inauguración na Galería Bacelos, na Rúa Progreso de Vigo, na que el fixo algunha individual e que mesmo eu escribín algún texto, creo que ademais nun medio que escribíamos ti máis eu, que era en o Correo Galego, diferentes páxinas, non asinábamos xuntos, e creo lembrar que algún texto, e el sempre con ese talante que lle caracterizou sempre de seriedade, de rigor, de profundidade en todo o que falaba, bueno, pues además sempre moi agradecido, porque ás veces eso tamén pasa, que te escribes cousas e igual non hai feedback mesmo do artista do que acabas de escribir ou falar. Entón, Juan Carlos, todo o contrario, era profundamente agradecido, etcétera, etcétera. Despois de esa inauguración, alguna inauguración de Bacelos, etcétera, hai outro momento que lembro, que é cando Juan Carlos e María José Pérez Fabello me encontro con eles na fachada da Facultade de Belas Artes e agasállame Juan Carlos o catálogo da exposición, da magnífica exposición monográfica que lle fixo o Artium de Vitoria-Gasteiz. E estivemos falando dunha cosa que bueno, de como son as circunstancias da profesión, de como é as institucións, etc. E entón eu dicía, joé, que mágoa que esta exposición ou parte desta exposición non, seguramente María José aínda o lembra, esta exposición non se vexa, por exemplo, no marco de Vigo, como ocurriu afortunadamente coa exposición de Marisa Fernández, ou que se vexa no CEGAC. E Juan Carlos, lembro tamén isto perfectamente, me di sí, xa falei cada ambas institucións e por desgracia non se mellaron interesados. Ben, ata aí ese recordatorio desos momentos previos. E logo está unha cousa que organizamos co Museo de Pontevedra todos os anos, que é a exposición de alumnado, de profesorado, etc., etc. E nos últimos, en este último mandato de decanato, estamos introducindo o profesorado tamén ás exposicións. E entón, en un momento dado, penso, ah, Juan Carlos Meana está en un momento vital complicado, ah, pode ser unha exposición posible. Bueno, falo con María José e con Juan Carlos o asunto, e Juan Carlos, como para todo, profundamente contento, enormemente agradecido, e despois, a partir disso, a realidade é que sempre me preguntaba por esa exposición nos últimos meses. Me preguntaba todo o tempo por esa exposición. E a verdade é que por diferentes vicisitudes do decanato non se concretara, non concretara aínda coa dirección do museo. Pero iba a ser unha exposición, certamente, en un formato, digamos, máis doméstico, como adoitan ser as do Museo de Pontevedra, que facemos coa Facultade de Belas Artes. Como xa digo, desde, por certo, unha exposición que se organiza a partir de un primeiro contacto que fai Juan Carlos Meana coa dirección do museo en aquel momento e coa diputada de Cultura en aquel momento que estaba en Cultura da Deputación, para organizar desde aquela esas exposicións. Como, por certo, xa lembrei naquel acto de homenaxe a Meana que fixemos, no que lembraba todas as propostas culturais que el puso en pé e que continuamos a partir da súa iniciativa e con publicacións que desde aquela están aí e que el inicia, que curioso, inicia ese contacto, ese convenio, chamémoslo de algún xeito, con Museo de Pontevedra, e curiosamente el introdúcese en ese convenio. Ben,
Después de eso, me chama Lola do Pico, patrona do Museo de Pontevedra, y me di, mira, Busán, y me chama Ignacio Barcia, tamén da facultade, y me contan eso, de que están pensando no de darlle, supoño, pues a partir de falar con él, un novo impulso á exposición. Y me contan o de a opción de Samaniego, y digo, perfecto, porque todos estaremos de acordo que si podemos facer a exposición máis grande, con un proxecto de maior envergadura, pues todo moito mellor. Y desde logo concordaredes conmigo que o mellor xeito de homenaxear a un artista, homenaxear a súa obra, o seu proxecto, e amosalo rodeado de tanta xente en este día. Juan Carlos Meana, insisto, lembro enormemente, seguramente tamén o compartía contigo, María José, o de como vai o da exposición do Museo de Pontevedra, me preguntaba. E porque esa implicación que tiña todo o tempo con todo, non? Todo o que tiña que ver co seu eido aspecto profesional de traballo artístico. E desa maneira que por fin agora teñamos a sorte de ter a exposición, bueno, que me parece que é unha enorme homenaxe do máis merecida. Así que moitas grazas a todas e a todos, e parabéns á familia Meana, e parabéns á memoria de Juan Carlos Meana. Moitas grazas. Bueno, yo simplemente quería decir que los últimos meses que estuve con mi padre, la posibilidad de esta exposición era prácticamente la única cosa, la única ilusión que tenía así de cara a futuro. Y aunque no haya podido llegar a verla, me alegro de que se haya podido llevar a cabo al final. A mí, y seguro que a Minerva, nos hace mucha ilusión poder ver todas las obras que estaban en casa aquí expuestas en una exposición tan grande. Y nada, gracias a todos por venir. Y a Alberto por todo el trabajo de montaje. Bueno, pues moitas grazas, Telmo e Minerva, porque me axudaron moitísimo nesta exposición. Moitas grazas, por suposto, a María José, a toda a familia de Juan Carlos, e tamén ao museo, que colaborou desde o principio. Teñen unha familia tamén, un staff realmente profesional e moi bo, e todo funcionou perfectamente a pesar de que Juan Carlos xa non estaba, o cal era un problema grave, e en certa maneira tamén unha bueno, pues unha forma de ser máis responsables, aínda do que adoitábamos ser, non? Nese sentido, creo que todos nos traballamos un pouco precisamente para homenaxear a figura de Juan Carlos e o seu universo, a súa forma de pensar, a súa forma de actuar, que eu creo que estaba irreductiblemente unida a súa forma de concebir a arte. É dicir, para él a obra de arte era unha cuestión existencial, unha cuestión que non se distinguía en absoluto da vida de cada día, ¿no? E nese sentido, o espazo entre as cousas, que unha das dos seus primeiros libros, un título do seu primeiro libro editado precisamente pola Diputación de Pontevedra, o espazo entre as cousas é, en principio, o espacio do taller, ¿no? Pero tamén é o espacio da vida, ¿no? A vida é justamente iso, un relacionarse entre as cousas e un sacar, tratar de sacar sentidos a esas relacións, ¿no? A obra de Juan Carlos é unha obra, ao meu parecer, é unha obra de ideas. Non me gusta nada o término conceptual, non me gusta nada as etiquetas, pero eu sei que diría que é unha obra de ideas, pero non de ideas abstractas, sino de ideas feitas materia, ¿no? De ideas concretándose, ¿no? Mesmo incluso a propia palabra, a propia linguaxe se concreta en obxeto, ¿no? Como veremos aquí nesta exposición, na que hai alo menos tres pezas que son pezas de linguaxe feito xeto, ¿no?
esa polaridade, esa tensión entre o concreto e o universal, ou entre o abstracto e o máis doméstico, eso que chamaban unha monoa intrahistoria, non? Eu creo que no caso de Juan Carlos é moi claro. Non? O uso dos elementos cotiás, dos elementos domésticos, este feito de estar traballando nese laboratorio de conflictos e de esperanzas que é a vida máis íntima, non? O traballar con ca propia imaxe que un ve no espello cada día que se levanta da cama, ou cos xabóns, cos cales lava o seu corpo, non? Ou cos panos, por exemplo, cos que se protese a súa pel, ou cos cales seca o sudor, ou os cales sirven para protexer elementos ou obxetos en decadencia, non? Todo ese traballo de cuidado, de cura, que ten tanta tradición filosófica, eu creo que está moi presente na obra de Juan Carlos, non? E tamén certas obsesións, non? Tarkovsky decía aquelo de que un artista é alguén que ten fidelidade a unha obsesión, non? Eu creo que Juan Carlos, como gran artista que era, tiña unha serie de obsesións, tiña unha constelación de ideas que él perseguía continuamente, Cascales iba modulando ou modelando ao longo do tempo, non? Un dos relatos ou dos mitos que él tanto traballou e que eu creo que condensan perfectamente ese universo simbólico de Juan Carlos é o mito de Narciso, non? Narciso casi plantea un feixe de interrogantes perfecto para poñernos diante das obras de Juan Carlos, non? Porque o problema de Narciso é o problema da identidade, é dicir, o problema do autorrecoñecemento, non? E mesmo a casi diríamos esa tremenda ambigüedade que se dá na búsqueda dun proceso de autocoñecemento que se torna sempre imposible, pero que é absolutamente necesario, que forma parte da vida de cada un, non? E tamén o perigo que ten o perigo de petrificación que pode levar esta procura de autocoñecemento, non? A mesma idea tamén de que tal vez ese autocoñecemento, esa identidade auspiciada, anhelada, avizorada, albiscada, non é máis que unha construcción, un ideal, non? E que o que nos ensina o mito de Narciso é precisamente a falta de fundamentos cos cales tratamos de construir este sentido sobre nós mesmos, non? É dicir, non podemos olvidar que Narciso se mira diante dunhas augas, non? O espello é un espello fluido, non? O traballo cos espellos, no caso de Juan Carlos, os que coñecedes a obra del, sabedes que é fundamental, non? O espello remita a esta idea de identidade fragmentada, ou quizáis mesmo incluso en sentido casi pessoano, identidade multiplicada, non? O espello que fai é confirmar en certa maneira esa idea de que todos somos un diálogo, mesmo con nos mesmos, antes que nada con nos mesmos, que todos somos unha pluralidade, non? E que buscamos continuamente reunirnos nesa pluralidade, congregarnos, pero ao tempo tamén sen cesar nos dividimos, non? O espello está continuamente avisando iso, non? E, en fin, todo isto é un pouco o que traza as preocupacións de Juan Carlos, que non quero que queden como preocupacións dun artista procurando a construcción dunha identidade problemática, non? Que podría ser unha etiqueta demasiado simple, non? Hai indudablemente unha pesquisa en torno a autoidentidade, en torno a subxetividade, pero hai tamén unha preocupación despois moi clara sobre que facer a partir desa identidade en relación cos outros, non? En relación coa comunidade, non? E como tratar con comunidades que están petrificadas ou con comunidades que están lideradas. A Juan Carlos preocupáballe moito a orixe vasca tamén, eu creo que pregnaba dunha maneira moi clara todo iso, non? Como hai unha coerción, unha violencia que petrifica os fluxos das comunidades, non? E como os líderes lamentablemente moitas veces o que fan é conducir as comunidades a sentidos a rúas de dirección única, non? Que diría Benjamin, a sentidos demasiado petrificados, demasiado unívocos, non? Hai toda unha deconstrucción das figuras ideolóxicas da religión, de certas politiquerías, dos liderazgos, etc. Isto tamén está na exposición, non? Como esta
este solitario solidario ten que loitar tamén por buscar unha relación máis pura, máis salvífica, máis purificada tamén, non? E aí os xabóns tamén están falándonos metafóricamente dese ideal de purificación, non? Decía Mallarmé que o poeta era aquel que limpaba as palabras ou purificaba as palabras da tribo, non? Ben, eu vexo a Juan Carlos tamén como un poeta artista, non? Traballa co silencio, por exemplo, verémoslo moi claro, traballa ca ausencia, traballa ca con esa búsqueda posible, imposible do sentido de un, pero ao tempo tamén traballa, a arte sirve para limpar excrecencias, non? Para purificar linguaxes, mesmo para purificar a linguaxe de cada un, non? De cada un de nos mesmos. Aí veredes hoxe dúas pezas feitas con xabóns que en certa maneira son como pozos, non? Onde un albisca a súa propia imaxe como Narciso, non? E está rodeado destes elementos de purificacións, non? Hai algo de rituais de purificación nas obras de Juan Carlos desde os primeiros anos, desde os anos finais dos 80, principios dos 90, que eu creo que están moi claros tamén en todo o seu traballo. En fin, nada máis, non quero interrumpir, que se vai facer de noite con tanta charla, así que moitas grazas a todos por vir, e en fin, espero que sexa un placer para todos. Gracias.